A choqueirada de verán regresa a Pobra encabezada por Nebulosa. Agencia Tributaria, Leite con Galletas ou M-Music forman parte do cartel para dar comezo ao verán pobrense con música e disfraces. O pasado 2024, o Concello da Pobra impulsou a primeira edición da choqueirada de verán. Tras o éxito acadado na súa estrea, o Goberno municipal quere dar un paso máis potenciando esta cita na que os disfraces e a música serán os grandes protagonistas. O formato é un pouco o mismo, simplemente este ano o que procuramos, vendo a boa acollida que tuvo ano pasado, pois é rellenar un pouquiño máis, digamos, pois darlle un pouquiño máis de empuxe, que a idea de que sea unha data que ademais xusto coincide despois da fecha da fogueira de San Juan, é unha fecha que por aquí pola Bisbarra non hai aínda nada, é dicir, entonces a idea é que se consolide pois no tempo como unha actividade pois que a xente disfrute, insisto, todas as edades. Xa que haberá variedade musical ao longo de todo o 28 de xuño para dar vida á choqueirada de verán, que este ano tamén contará cunha actuación estrela. A Eurovisiva Nebulosa, vale, que estará na Praza Maior ás 10 da noite, digamos que é así un pouquiño prato forte. Por iso digo que queremos ano a ano irlle dando un pouquiño máis de impulso. É verdade que o ano pasado tuvo moi boa acollida, fastidiouse un poquinho pola noite porque choveu. Este ano anunciar que a xente que este tranquila, que se chove pondremos unha carpa na praza para que a xente poda disfrutar igual do evento. A Concelleira de Cultura Local, Patricia Lojo, afirmou que se trata dunha actividade que agarda que se consolide no tempo e afondou unha programación prevista para este 28 de xuño. Vamos a ter, xa así a mediodía, empezaremos sobre as 12:30, vamos a ter 2 pases de latexo e percusión polas rúas da vila, recorrerán un pouco para ambientar. Por iso tamén o anunciamos con tempo para que as familias vayan preparando os disfraces e tamén vayan reservando sitio para comer, porque é verdade que o ano pasado houve moita xente comendo fora e como fixemos todo así un día, empezamos amenizando a sesión vermú, logo vamos a dar un parón ás 3 da tarde para que a xente poida comer e estar un pouco de relax e xa empezamos ás 6:30 no Cantón da Leña con a Agencia Tributaria. Un grupo local que dará logo paso a outro da comarca ben popular na Pobra. Ás 8:30 na Plaza do Emigrante vamos a ter a Leite con Galletas, que xa tamén é moi coñecido, e logo pois empezará unha amenización con un DJ, con M-Music, DJ Marcos Magán. É unha macro discoteca, nunca tuvemos na Pobra unha discoteca tan grande. Pois eles estarán un pouquiño antes de que empece o Nebulosa, o grupo que bueno, pois un pouco é a estrela da noite, e logo rematará a festa con macro disco, non? Programación ampla coa que se busca atraer a xente de todas as idades e coa que se quere confirmar a choqueirada de verán pobrense como un día grande na comarca.